O punto de vertidos dos dragados na ría de Arousa volve xerar polémica. Os patróns maiores reuníronse en Rianxo co subdelegado do Goberno na Coruña, Julio Abalde, para expresar o seu rexeitamento á localización actual e reclamar máis control e alternativas para o sector. A Confraría de Rianxo acolleu unha reunión entre o subdelegado do Goberno na Coruña, Julio Abalde, e os patróns maiores do Grove, Illa de Arousa, Aguiño, Carril e Rianxo para analizar a situación do sector e os puntos de vertido na ría de Arousa. O encontro centrouse especialmente na localización do punto onde se depositan os lodos dos dragados. Actualmente está situado a preto de 2 millas da illa de Sálvora, unha decisión que non conta co respaldo das confrarías. Tuvamos a reunión que foi por motivo de que tuvamos a reunión coa Consellería polo tema do punto de vertido e que queríamos saber, algúns patróns queríamos saber a outra versión desde Madrid de como era a situación, porque non estamos de acordo en que o punto sea o que está marcado agora, que é a 2 millas de Sálvora, me parece que está, ou a cerca de 2 millas. Nós non estamos de acordo. Os representantes do sector propoñen trasladar o punto máis ao norte, á altura de Corrubedo, e insisten en que non están en contra dos dragados, pero sí de que exista un único punto para todas as rías. Non quere dicir que esteamos en contra dos dragados, todo o contrario, estamos a favor porque os necesitamos en todos os puertos, un deles é este no que estamos aquí diante, pero cada un que asuma o seu dragaje. Non podemos ter un punto para todas as rías baixas. Eu penso que deberían de intentar variar os puntos, incluso variar o punto que está, poñer o que está máis ao norte, que é a petición de todas as cofradías, e incluso poñer outro máis que está máis na ría de Pontevedra. Tamén cuestionan que, tras poñerse inicialmente 4 localizacións, se optase finalmente por outra distinta á defendida pola maioría do sector. A min pareceme surrealista que che manden unha proposta de 4 puntos que ti teñas opción a poder alegar toda a ría este propoñendo un punto e que porque se decide outro punto contrario que se digan os demais. Para iso non digas unha opción, di que este punto acabouse. Na reunión tamén se abordou a difícil situación económica das confrarías e a posibilidade de acceder a axudas estatais polos efectos dos temporais. Aproveitamos para falar do problema que está habendo, da situación que estamos atravesando as cofradías e pedimos que, tanto lle pedimos á Xunta como ao Ministerio como a quen sea, que realmente se teñen que facer unha inversión de cara a un sector, este é o momento de ter que facelo. O sector insiste en que non se opón aos dragados, pero reclama unha distribución máis equilibrada dos puntos de vertido e maior apoio institucional nun momento que consideran clave para o futuro do mar na ría de Arousa.